Esta é Carla, unha nena que lle gustaba moito facer deporte, ata que un día o seu corazón a obrigou a parar. Os días pasaban lentos no hospital, esperando a un doante de corazón, ata que un día... Bos días, Carla. Trálloche unha noticia estupenda. Apareceu un doante de corazón. E xa está en camiño. Imos prepararte para o trasplante. Xa lle demos a noticia á túa nai. Ves como non hai que perder a esperanza? Xa che están esperando no quirófano. Esta é a túa oportunidade. Vas ter unha nova vida. Despois dunha longa recuperación, chegou o día de marchar á casa. A súa cabeza non paraba de pensar. Pouquiño a pouquiño iba a recuperar. Grazas a unha boa alimentación e ao exercicio físico foi recuperando forzas. A actividade física fixo que medrara o seu novo corazón. Escríbelle unha mensaxe ao doante no seu diario. Grazas por darme outra oportunidade. Prometo non parar de moverme.